O Grupo Provincial do Partido Popular denunciou esta mañá que o bipartito da Deputación está abusando da contratación de asistencias técnicas privadas para suplantar o traballo dos funcionarios. Logo, un pouco o que vamos a presentar nesta moción é que o que son os funcionarios desta casa, os funcionarios da Diputación, volvan a recuperar o seu protagonismo. Cada día son máis asistencias técnicas que se están contratando na Diputación e, sobre todo, son asistencias técnicas que se están contratando, en moitos casos, non para facer unha labor construtiva, sino que en moitos casos para facer unha labor destructiva. Moldes sinalou que coa chegada do bipartito se ampliou considerablemente o número de persoal técnico de diferentes servizos, ata o punto de que, por primeira vez, tiveron que recorrer o aluguer de oficinas externas pola falta de espazo no Pazo Provincial e no edificio administrativo. Que sucede? Que cada vez temos máis asistencias técnicas, que cada vez privatizamos máis a Diputación de Pontevedra, pero resulta curioso que incluso por primeira vez hai que alquilar locais fora do que do ente provincial, do que a propia casa, a propia institución, para acoller a cantidade de personal que estamos contratando para esas asistencias técnicas. Logo, resulta curioso que cada vez os funcionarios teñen menos carga de traballo e que cada vez contratamos máis asistencias técnicas. Por esta razón, no pleno deste venres presentará unha moción onde piden que a Deputación explique a que se debe a contratación de todas estas asistencias técnicas. Presentamos esta moción, primeiro, para que todo o mundo coñeza o que está pasando coas asistencias técnicas na Diputación de Pontevedra e, sobre todo, para denunciar, en este caso, na precariedade que se están atopando os funcionarios. Nos o que lle facemos é un chamamento ao equipo de goberno, sobre todo á presidenta, que teña en conta que temos un gran equipo humano na Diputación, temos a uns funcionarios excelentes, profesionais, que demostraron que se lle dá carga de traballo a saben quitar adiante e que se atopan nestes momentos pois totalmente desamparados. En relación ao pleno, Moldes dixo que os populares presentará unha emenda á moción dos socialistas sobre os incendios co fin de coñecer se a Deputación tamén axudará aos concellos afectados tras a vaga de lumes que asolou a nosa comunidade, en concreto a provincia de Pontevedra.